Hoxe fixen unha cousa que non fixen nunca na miña vida. Inspirada polo meu heredeiro, que penso que só vou empezar a dudar. Pásame aquí! Este é o artificiero. máis conocido como o técnico. O técnico, malamente pensador. Malamente pensador, díxome. Hoxe, cando vai a sonda a abuelita, rouballe cousas. Eu se roubinlle cousas á abuela. Manjinlle este pañuelo. Esta teterita. Que non sei o que é, que non me dou tempo a roubar tampouco moito. Tampouco, porque... Que dentro desta tetariña, que non sei pa que é, pero é unha cousa que ten ali a miña nai desde fai 500.000 anos. Cando había unha peseta, e dúas, e tres pesetas. A moita xente non o vai a saber, pero isto é unha peseta. Porque eu penso que isto é tóxico. O que íbamos? Contalle que vamos a facer. Pois fomoslle roubar, bueno, folle roubar á casa. Roubar eu! Pero dixenlle eu. Pero mandoume el. Dixenlle, ti vai roubar, eu quedo aquí. Sí. Dille aí. E vamos a empaquetar os regaliños todos, ben pustiños. E vamos a regalar a ela. O que é delas, ah? A idea é si os vai a reconocer. Este é un pañuelo que pon moito, eu penso que sí que os vai a reconocer. Entonces, nós vamos de os envolver e despois xa vos contaremos si os reconoce ou non. Eu ao segundo penso que vais a ver xa, veño. Ao segundo? Ao segundo, no primeiro vai estar así... e vai extrañar. A idea é que primeiro me regalen a min un que ela pon moito, que é este. Este de flores, ela pono moito. É que eu, que bonito e tal, é que ela quede... Eu teño un moi parecido. Pero supoño que non vai dicir nada. Despois, vamos a regalar estes dous pañuelos. Eu penso que a clave vai a estar no terceiro regalo. Na teterita. Que é cando lle vamos a regalar a teterita, que comprei esta caixinha para lle meter aquí a teterita. Siguiente reel, porque tiña pensado facer un solo, pero agora vou deixar aquí apuestas. En que regalo vai a adivinar? Vais a dar de conta ou non se vai a dar de conta? Mira que Lolo é moi lista, Ao mellor non. Xa veremos. Vémonos despois.